llega la gama de productos más poderosos para proteger la salud de su viña. Ácaros, mildio, oidio, botrytis, Sipcam y Bedia. Protección para sus cultivos. Compruébelo en su tienda o distribuidor habitual. Orixe e calidade, información especializada, activa, accesible, amena. Orixe e calidade, os xoves ás 11:20 da noite. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomendas o Haga e Fertimón, é bon. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Falando do oidio, contra o oidio, dinalizar é divino. Pero que é dinalizar? Protexer a viña con Dinali. E que Dinali? O novo oidio protector, consistente, completo, fiable e adaptable. Padre, sabeo todo. Todo non, pero isto vai a misa. Dinalizar é divino. Dinali, o oidio protector de Singenta. Para máis información, diríxase aos nosos distribuidores ou a seu proveedor habitual. Nun momento tan delicado para a viña como este, resulta esperanzador escoitar que no mosto do Albariño se identificou un composto fenólico relacionado coa resistencia das plantas a distintos estreses. A bióloga Sol Zamuz Castro realizou unha tese na Misión Biolóxica de Galicia que estuda a composición fenólica de mostos elaborados coa caste albariño da de Rías Baixas. Dentro dos compostos que se identificaron por primeira vez en vitis, hai un deles que se chama florisdín, que é moi característico da mazá. Este composto no xénero Malus está relacionado coa resistencia a estreses. Entonces, a existencia deste composto en vitis podería abrir un eido moi importante dentro da mellora da vide, xa que podería verse si a presencia e a cantidade deste composto que haxa nas plantas permite que haxa plantas que sexan máis ou menos susceptibles a ataques de patóxenos, por exemplo. Durante a investigación, esta bióloga logrou identificar en mostos de Albariño Rías Baixas máis de 100 compostos fenólicos, unhas sustancias que xogan un papel importante na cor, na olor e na textura de uvas e viños, e o seu consumo regular asóciase a efectos beneficiosos para a saúde. Se identificaron 121 compostos fenólicos, é o primeiro traballo que se fai abarcando as distintas familias de compostos fenólicos que hai en castas brancas e en mostos, sobre todo. Destes compostos, hai 10 que é a primeira vez que aparecen nos mostos de Albariño, e 5 deles, incluso é a primeira vez que se describen no xénero vitis. Entonces, ten importancia desde o punto de vista da investigación. Ademais, desde outros puntos de vista, pois hai compostos que teñen unha importancia por ser compostos bioactivos e que vimos que hasta ahora se lle están atribuindo aos viños tintos, pero que se ve que estes compostos tamén están presentes nas castes brancas.
Até ese estudo da composición fenólica da caste albariño na denominación de orixe Rías Baixas estivo dirixida por Antón Masa, científico do CSIC na misión biolóxica. Creo que é un traballo moi importante, non? Unha, por a cantidad de compostos que se teñen identificado, non? Non é fácil encontrar un traballo que aborde tal cantidade de familias de compostos fenólicos, porque os compostos fenólicos teñen moitas familias, non? Normalmente a xente se dedica a estudiar unha única familia, non? Isto aquí se abarcan todas as familias e logo unha cantidade enorme de compostos fenólicos dentro de cada unha destas familias, non? Eso é unha. E logo, porque desde o punto de vista taxonómico vai a ter moita importancia no futuro do traballo en viticultura, non? E tamén desde o punto de vista da mellora xenética, non? Sobre todo de resistencia frente a enfermedades e frente a outros tipos de estreses, non? Eu creo que a importancia do traballo ven un pouco por aí, non? O traballo durou uns 4 anos. A investigación realizouse con mostras de 9 mostos de albariño procedentes de 3 subzonas da ADO Rías Baixas, o Condado do Tea, o Rosal e o Val do Salnés. Elixíronse adegas que posúen viñedos distribuídos ao longo de toda a subzona e que elaboran os mostos a partir dunha mestura de uvas de todas as parcelas. Foi un traballo que realizamos durante 4 anos, o que é o traballo, a parte toda experimental e tal, se levou a cabo durante 4 anos, pois se recolleron distintas mostras en distintas adegas que teñan representación en cada unha das subzonas na súa totalidade, e se colleron mostos que foron elaborados mesturando as uvas de todas as parcelas para que foran representativas. E entonces con distintas metodoloxías pois se identificaron os compostos que había nelas. A comunidade científica que traballa no eido da viticultura está incorporando entre as súas liñas de investigación diversas cuestións relacionadas cos compostos fenólicos. O propio grupo da Bioquímica da Vide da Misión Biolóxica de Galicia, e no marco dun proxecto de investigación financiado pola Xunta, estudiou recentemente a evolución destas sustancias nas principais castes de vide cultivadas en Galicia. A caracterización das castes de vide normalmente se fai por outros métodos, non? Por métodos ampelográficos, que son métodos máis ben descriptivos da forma da folla, dos racimos, etc. Non? A ventaxa deste tipo de compostos, cando faz a caracterización bioquímica, non? E utilizas os compostos fenólicos, é que estes compostos, ao mesmo tempo, te permiten estar avanzando en outros terreos, non só no terreo do taxonómico, non? Sino no terreo dos compostos bioactivos, no terreo da mellora xenética e no propio terreo do coñecemento de compostos novos que estaban sin investigar, non? Sol Zamuz defendeu recentemente a súa tese na Universidade de Vigo e obtivo a máxima cualificación, apto cum laude. No actual estado da vide, é recomendable protexer os viñedos contra o mildeo cun fungicida sistémico que protexe incluso os crecementos posteriores ao tratamento. Así mesmo, hai que protexer contra o idio e os posibles ataques de acariose. É un consello de Singenta. Para máis información, diríxase aos nosos distribuidores ou a seu proveedor habitual. Nesta cuba de 1000 litros, José Antonio Domínguez elaborou o seu primeiro albariño Viña Sobreira. Foi alá polo 1990 cando este cambadés puxo a andar esta adega situada en Castrelo, Cambados, unha empresa familiar que hoxe en día xa se considera unha pequena ou mediana empresa cunha produción que rolda os 400.000 litros. E todo empezou pois porque en aquel momento, pola miña parte, pola uva que estábamos aquí na nosa casa, estábamos cultivando e había problemas á hora de vendela, entonces surgeu a idea de montar unha bodega. En principio empezamos con 1000 litros, 2000 litros e bueno, fomos aumentando pouco a pouco, doblando sempre, casualmente doblando sempre hasta hai 3 anos atrás, donde, por exemplo, a cosecha máis grande que fixemos en esta bodega foi a de 2011 con 400.000 litros, que o ano pasado precisamente non foi así, que foi máis ou menos pola mitad, e bueno, seguimos esta andadura, no que antes estaba transformada nunha bodega familiar, agora xa se converteu nunha pequena empresa. A adega bautizouse co nome do monte onde José Antonio Domínguez fixo unha das súas plantacións de albariño. Pois, sencillamente, en aquel momento
surgeu de unha das parcelas das que temos, que resulta que en aquel momento hai 30 anos que eu había plantado despois de casarme, se chamaba Monte da Sobreira, transformámoslo en viña, entonces de aí surgeu o nome de Viña Sobreira. Viña Sobreira conta estora con algo máis de 6 hectáreas de viñedo en propiedade e tamén recolle uva a máis de 170 propietarios da comarca do Salnés. 2 técnicos controlan periódicamente estas parcelas. Esta bodega ten 6 hectáreas en produción, 6 hectáreas é un pouquiño, xa hai uns cuantos anos, e logo a partir de aí recollemos uva a máis de 170 personas, e bueno, uns con máis, outros con menos, pero de toda a zona do Salnés, é dicir, Cambados, Meaños, Sanxenxo, toda esta zona circulando do Salnés, e gracias a eles, esta bodega está funcionando e recollemos a uva que pagamos puntualmente e si é o fruto de recoller esa cantidad de viño. O control facémolo nós na maior parte das parcelas temos dous técnicos que o están facendo periódicamente, un deles é o meu fillo que ven sendo o gerente da bodega e iso ao largo tanto nas nosas como na maior parte das viñas que nos recollemos esa uva. A adega ten capacidade para 425.000 litros, pero só no ano 2011 acadou esa cantidade. Como no resto da DEO, a colleita de 2012 foi moi escasa, pero de boa calidade. A cosecha pasada, 2012, foi unha cosecha pequena. É dicir, todos os viticultores anduveron pola mitade da súa produción, tanto os produtores como eu mismo, non? E como todo o mundo, polo que se veu. Pero foi unha cosecha boa, é dicir, boa no sentido de que un viño de alta calidad, resultou ser de alta calidad, e, bueno, solamente o que diferencia é o escaso. O buque insignia da adega é o albariño Viña Sobreira. A colleita 2012 sacouse ao mercado en febreiro e a estas alturas xa conseguiron vender a metade. E a de 2011 xa se esgotou en decembro. Un viño aromático, con boa entrada retrosanal, suave, con unha graduación de 12 grados e medio aproximadamente, e bueno, digamos, perfecto, de color amarillo, como todos, pero está nunhas condicións óptimas e, de hecho, temos unha gran salida sobre el, que casualmente en este momento a bodega está xa, digamos, non baixo mínimos, pero pouco menos. De Viña Sobreira adoitan sacar entre 200.000 e 250.000 botellas. A adega vende outras marcas como Gran Fabián e Pazo da Sobreira con 200.000 botellas cada unha e pon no mercado unhas 60.000 botellas do Terras Bellas. Un viño que esta é un pouco, digamos, dentro da miña parte especial porque non se vende no mesmo ano, véndese ao segundo ano, é un viño xa feito, elaborado expresamente para iso, e sale con unhas características xa ornamentales máis, quizás, superiores ao Viña Sobreira, pero porque leva un tempo asentado e nese asentamiento o viño colle corpo, colle sabiduría e en eso está salindo moi ben. A adega adoita presentar os seus viños a concurso, sobre todo o do Albariño de Cambados. Este ano gañaron xa a cata concurso dentro das xornadas do Albariño celebradas polo Concello Cambadés en Palma de Mallorca. Como digo eu, sempre é unha casualidade, é dicir que non porque o noso viño sea o mellor, eu quero pensar que sí, pero dentro de 50 bodegas que se presentaron a esta cata, en Mallorca, pois saleu Viña Sobreira, bien, todo se agradece, pero non quere dicir isto que as outras marcas tampouco deixen de ser peores que esta, sino todo o contrario. O mercado nacional acapara boa parte da produción de Viña Sobreira, pero tamén ten presencia no estranxeiro, sobre todo en Estados Unidos. En este momento o mercado nacional, bueno, por unha primeira parte o mercado nacional, pois toda a zona norte, Oviedo, Gijón, Santander, Bilbao, despois centro, Madrid,
Badajoz, Barcelona, As Palmas, Tenerife, o sea, España, Sevilla, na maior parte de España. E logo despois fora temos Inglaterra, Suiza, Bélgica e Estados Unidos. Todos en cantidad maior de 10.000 litros, por exemplo, en Estados Unidos, e logo despois en Bélgica, en Suiza, en Londres, se sirve puntualmente, mensualmente, se vai servindo o viño ao que é o distribuidor, que o distribuye polas súas canales de venta. En mente teñen destinos como China, onde xa están facendo contactos. Me gustaría un pouquiño máis, pero bueno, está ben, pero, por exemplo, China, me encantaría ir a China, que xa temos aí certo contacto, pero bueno, vamos a ver que resulta, pero sí me gustaría. Viña Sobreira non descarta seguir medrando, pero de momento está satisfeita co conseguido a toda agora. Agora xa, en vez de ser familiar, xa se convirteu nunha pequena e mediana empresa, non? Porque todo hai que decirlo, ane algo, nos barallamos algo así como moi cerca de 1 millón de euros xa de movimiento, entonces isto xa non é unha bodega familiar, xa está transformada xa neso. Sin embargo, estou moi contento porque non deixa de ser unha alegría de poder ter unha empresa en estas condicións e que estou máis todavía, moito máis enormemente contento porque se fixo de unha maneira suave, é dicir, que empecé, digamos, pouquiño a pouco, fun subindo hasta que estamos aquí. Non dudo que mañán vamos a aumentar, pero estamos aí, é dicir, que xa chegamos a un punto que para min é suficiente, pero bueno, podemos aumentar todavía. E, bueno, isto significa que a empresa funciona, está ben e, bueno, estamos traballando nesa medida. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas, pídeo polo seu nome. Se non boto Fertimón, perdo traballo e produción. Ramoncín, non te pases co purín! A modo! A miña terra abono como Dios manda. Complemento o purín con Fertimón e teño a mellor produción. E recorda, coas fórmulas específicas Fertimón, aforras cartos e abonas mellor. Este ano, Ramón, dalle Fertimón. Falando do oidio, contra o oidio, dinalizar é divino. Pero que é dinalizar? Protexer a viña con Dinali. E que Dinali? O novo oidio protector, consistente, completo, fiable e adaptable. Padre, sabeo todo. Todo non, pero isto vai a misa. Dinalizar é divino. Dinali, o oidio protector de Singenta. Para máis información, diríxase aos nosos distribuidores ou a seu proveedor habitual. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas, pídeo polo seu nome. Fertimón recomenda Antimildiu Triple, o fungicida antirresistencias pola súa triple acción: sistémica, penetrante e de contacto. Triple función: preventiva, curativa e erradicante. Triplemente útil, incluído en producción integrada con acción sobre a botritis e a escoriose. Antimildiu Triple, o fungicida con futuro. Se o recomendas o Aga e Fertimón, é bon.
Orixe e calidade, información especializada, activa, accesible, amena. Orixe e calidade, os xoves ás 11:20 da noite. Llega la gama de productos más poderosos para proteger la salud de su viña. Ácaros, mildio, oidio, botritis, Sipcam Iberia. Protección para sus cultivos. Compruébelo en su tienda o distribuidor habitual.